Boas noites. O Hospital Veterinario Rof Codina será remodelado tanto no tocante ás súas instalacións como no referido aos seus equipos. O actual hospital data dos anos 90 e xa se quedara obsoleto. Para a presentación deste proxecto achegouse ata a cidade esta tarde o conselleiro de Educación Román Rodríguez. O Hospital Veterinario Rof Codina, vinculado á Universidade de Santiago de Compostela, sufrirá unha profunda remodelación para adaptar as súas instalacións ás necesidades das novas técnicas de diagnose e tratamento que xa practican os profesionais deste hospital. O custo da reforma será d'1 millón de euros, un gasto que compartirán a Xunta de Galicia, o Concello de Lugo, a Deputación e a USC. Vai ser dado un labaro de cada importante, perto de 1 millón de euros, o cofinanciamos 4 administracións, a maior parte pois é a Xunta de Galicia, en torno a 3,5 a 350.000 euros, tamén o Concello, a Deputación de Lugo aportan e tamén a USC. Estamos falando de perto de 1 millón de euros que vai dar pois unha reforma integral a este hospital veterinario que é unha das xoias da corona do sistema universitario galego e eu me atrevería a decir que español. A obra inclúe a creación de novas estruturas e a adaptación das estancias do hospital, os trocos que se produciron nos últimos anos no que se refire a diagnose e tratamento dos animais que acuden ao Rof Codina. Un proxecto de reforma integral do Hospital Rof Codina que de algún xeito ven a complementar pois as fantásticas instalacións que neste campus ten tanto a Facultade de Medicina como fai pouco, aproximadamente un ano, que se inaugurou o CEBIOVET. Ademais, esta acción encaixa perfectamente co proxecto que temos para este campus, un campus especializado, un campus que eu diría que é un campus intelixente, no sentido que a súa oferta educativa está moi ben sellado co seu entorno socioeconómico e que marca un compromiso que ten a Xunta de Galicia pois, con esta cidade e con esta universidade e con este campus. Se facemos un agregado do que supuxo o investimento do CEBIOVET, co investimento que se fai no Rof Codina, no Hospital Veterinario, xunto cos máis de 1,5 millón que se adica ao Campus Terra, temos que por encima da mesa un investimento en torno a 5,5 millóns de euros pois nos últimos 2 anos aproximadamente, que denota pois que hai unha aposta clara e decidida por a especialización do campus de Lugo, porque o Campus Terra en certa medida está situado nunha situación, pois creo que vanguarda, no eido das titulacións e todo o que ten que ver cas mesmas vencelladas ao mundo rural e ao mundo agrario. Unha obra ambiciosa que se presentou públicamente esta tarde e na que participaron representantes dos 4 órganos que sufragarán os gastos. A Policía Nacional detivo a unha parella de mediana idade despois de que se agrediran mutuamente. O suceso ocorreu nunha vivenda unifamiliar ubicada na calzada das Gándaras. A Policía Nacional detivo onte a unha parella por agredirse mutuamente na súa casa ubicada na calzada das Gándaras. Ao parecer, o home golpeou supostamente á muller e esta presuntamente fíxolle a el un par de cortes cun coitelo. De feito, unha ambulancia tivo que levar o home ao Hospital Lucus Augusti para que o atenderan polas feridas superficiais que presentaba. Despois, os axentes levaron o detido ata a comisaría ubicada na Rúa Chantada, onde xa se atopaba tamén arrestada a súa muller, quen non necesitou asistencia médica a pesares das marcas que lle deixaron os golpes. Os axentes tiñan dúbidas de como se producira exactamente a pelexa, así que, segundo publica hoxe El Progreso, unha dotación da Policía Científica desprazouse ata a vivenda unifamiliar que compartían para recoller mostras. O voceiro de En Marea no Parlamento de Galicia, Luís Villares, fixo hoxe un balance dos orzamentos da Xunta para Lugo e criticou que con estas contas aínda se afonde máis na fenda entre a Galicia interior e a Galicia da costa. Dixo que o investimento total do Goberno autonómico na provincia de Lugo será do 14% e destacou de xeito especial que a inversión prevista polo IGAPE para a provincia de Lugo para este ano sexa de 0 euros. Que o investimento da Consellería de Sanidade para a provincia de Lugo apenas acada un 11%. Pero que se vamos aos Sergas, a Lugo apenas lle corresponde o 7,18%. En canto ao investimento do Instituto Galego de Vivenda e Solo,
chama a atención como de novo Lugo apenas acada 11%, e non nos fai falta salir da cidade para ver tamén cales son as políticas de investimento da Xunta de Galicia en materia de vivenda. Temos o barrio da Tinería, que foi un barrio que polo que o goberno de Feijóo nunca apostou. Este é un dos investimentos máis escandalosos. O investimento do Instituto Galego de Promoción Económica durante o ano 2017 destina 0 euros á provincia de Lugo. Igual que 0 euros á provincia de Ourense, pero 0 euros á provincia de Lugo. O Instituto Galego de Promoción Económica debe de ser que non fai falta facer promoción económica na provincia de Lugo, que o tecido empresarial e o tecido industrial van sobrados con relación a cal é a situación actual e que, polo tanto, non é necesario políticas industriais nin políticas de apoio ás empresas para investimentos de carácter productivo, que isto é o que se dedica o EGAPE. Se nos vamos finalmente á Consellería de Economía, Emprego e Industria, vemos que, unha vez máis, a economía na provincia de Lugo vai especialmente ben, o emprego vai especialmente ben e a industrialización, non digamos, cando lle corresponde a Lugo apenas un 2,18%, o cal volve, igual que no caso de investimento do EGAPE, a unha situación absolutamente escandalosa. Se facemos un resumo de investimento por provincia dos principais entes e consellerías investidoras, vemos como Lugo queda reducido a un 14%. Si poñemos encima da mesa esas demandas, vemos que o Plan Paradai sigue prácticamente sin orzamento suficiente para o seu remate e, cando en estes momentos unha actuación fundamental e necesaria é a calzada das Gándaras. O Goberno local conseguiu pactar a nova relación de postos de traballo co 80% dos sindicatos. A CIGA non asinou un documento que, segundo dixo hoxe o voceiro do Goberno local, Miguel Fernández, está aberto a posibles suxerencias. Os funcionarios que están disconformes con esta nova relación de postos de traballo volveron a manifestarse esta mañá diante da Casa Consistorial. Aprobada por 80% da representación sindical, o cual é un dato moi importante, é un primeiro paso dos moitos que van vir a continuación que nos permitan, pois, maximizar e normalizar as relacións laborais e os recursos humanos deste Concello. Parece-nos un paso moi importante. Como sempre dixemos, é un documento vivo que terá que ser adaptado, modificado, mellorado, etc., e que ven, como digo, a normalizar ou empezar o camiño de normalización e de redimensionamento dos recursos humanos do Concello, e que vai a ser moi beneficioso, como digo, para os ciudadanos, porque vai ser unha administración máis áxil, máis operativa, e para os funcionarios, por suposto, porque isto lles vai permitir, pois desde a realización de concurso de traslados hasta ir esa demandada funcionalización, hasta a redistribución de efectivos, en definitiva, parece-nos positivo. 80% dos representación sindical deste Concello estuvo a favor, asinou, é un dato, creemos, importante, nos falamos con todos, estivemos abertos, fixo un intensísimo traballo, tanto o concelleiro de personal como a directora de recursos humanos, e, obviamente, neste país todo o mundo ten dereito a manifestar a súa posición en caso de que non este de acordo. Hai algún colectivo que non está de acordo e, obviamente, está perfectamente legitimado, faltaría máis para manifestar os seus acordos. Nos seguimos absolutamente abertos a recibir aportacións, documentación, suxerencias de calquer organización sindical, de calquer agente social. Os populares denunciaron hoxe que o Goberno local perdeu máis da metade dunha axuda da Xunta de Galicia para a prevención da violencia de xénero e para a igualdade. A edil popular Mari Teijeiro cualificou a actitude da edil de Servizos Sociais como de lamentable e bochornosa. Do Grupo Municipal do Partido Popular nos parece injustificable que o Concello de Lugo perdera máis da metade dunha subvención de 60.000 euros que a Xunta de Galicia lle concedera no eido da igualdade e da prevención da violencia de xénero. O certo é que nos parece lamentable e bochornoso escoitar en numerosas ocasións, como temos escoitado a concelleira responsable da área social, da área de igualdade deste Concello, que non temos competencias en materia de igualdade ni de prevención
prevención de violencia de xénero e que non recibe axuda para actuar neste ámbito, e logo comprobar, como comprobamos hai uns días nun decreto de Facenda deste Concello, a devolución de 13.200 euros duns cartos que xa, desa subvención que xa lle tiña adiantada a Secretaría Xeral de Igualdade para traballar neste eido. E isto, a verdade é que somente se pode explicar de dúas formas. Ou ben que piden moito para despois queixarse de que a Xunta non cumpre coas expectativas que ten o Concello, ou que o Concello de Lugo non está a traballar en igualdade e en prevención da violencia de xénero como debería de estarlo a facer. E algo no que levamos insistindo o Grupo Popular dende hai meses e dende hai anos, e é que soamente se acordan das mulleres en días señalados e despois desaproveitan recursos como este que acabamos de ver de unha subvención de 60.000 euros para, porque non están a facer ese traballo que podería xustificar esa subvención. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O Cafés Candelas Breogán buscará en Oviedo unha victoria que o meta de novo na loita por rematar a temporada na primeira posición. Este será o último encontro de Jeremy Pur coa camiseta celeste. Porque veníamos de dos derrotas duras en Palencia y en casa y bueno, nos ha servido también para recuperar un poco la confianza. Además fue una victoria cómoda por 20 puntos de diferencia y bueno, nos da fuerza para seguir trabajando en la línea que veníamos haciendo y para afrontar el final de temporada con más ganas. Han estado líderes una parte muy grande de la competición. Sabemos que es un equipo muy sólido, en su cancha todavía son más peligrosos si cabe y es un partido difícil, pero será muy bonito también. Bueno, no dejarles que se metan en el partido, sabemos que tienen dos referencias interiores muy importantes con Sonseca y con Felipe y bueno, tienen mucho poderío por dentro. Hay que intentar jugarles como sabemos hacerlo nosotros, en casa conseguimos ganarles, intentar trasladar un poco el partido que tuvimos aquí ahí en Pumarín y si lo hacemos seguro que tendremos más opciones de ganar. Nosotros tenemos que pensar primero en ganar a Oviedo, sí que es verdad que estamos a una derrota solo del grupo de líderes, nos falta un partido todavía por jugar. Hay que ir poco a poco, hay que tener paciencia e ir trabajando día a día. Sí que es verdad que sería muy bonito intentar entrar en la pelea por estar arriba y si queremos que sea así tenemos que ganar ahora en Oviedo. En ataque sí que es verdad que somos un equipo que tenemos muchísima calidad, que tenemos muchos puntos, tenemos bastantes jugadores capaces de anotar con fluidez y en defensa nos cuesta un poquito más. Es lo que hay que poner un poco más de hincapié, trabajar un poquito más situaciones de defensa de 1 contra 1, defensa de bloqueo directo la estamos haciendo cada vez mejor. Bueno, yo creo que es un poco de tema de trabajar, de intentar asentar un poco las bases que nos marca Nacho y a partir de ahí seguro que vamos a terminar defendiendo mucho mejor. Todavía yo no sé nada, no hemos hablado con él, sí que es verdad que se ausentó en el último partido, pero bueno, llegó esta semana a entrenar con normalidad. Hoy he visto que ha salido en el periódico que se va después del partido, no sé, todavía no hemos hablado con él y no hemos tenido tiempo de hablar de esta noticia en el vestuario. Estamos haciendo las últimas semanas de ir a distintos colegios para poder jugar con los niños, que los niños nos conozcan, que se intenten aficionar también un poquito más a baloncesto y si podemos llevar a más gente al Pazo, pues muchísimo mejor. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, deica mañá. A Gran Muralla,
unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.